Pois benvidos e benvidas ao tutorial do concurso de adxudicación de destinos provisionais, que uns os coñecedes por KDP, outros por CADP, pero é o mesmo procedimento, vale? Que é o concurso de adxudicación de destinos provisionais. O tutorial, como todos os anos, intento que sexa un pouco distinto para que non sexa repetitivo por se alguén o quere volver a ver. Pois este ano vai estar dividido en dúas partes, vale? Na primeira parte, pois, vou explicar información que creo que vai ser de interese para todos e todas vós sobre o CADP, lóxicamente. E na segunda parte do tutorial, se a páxina web do CADP funciona correctamente, porque xa ides ver, se non o solucionaron pola tarde, que supoño que non, hai algún erro na páxina, algo que pasa sempre os primeiros días, por iso eu sempre vos digo que aínda que o prazo empezou o venres, nunca o fagades o primeiro día, claro. Hoxe segue sendo o primeiro día, porque o venres, os fallos que teña o venres non nos van corrixir nin o sábado nin o domingo, vale? Entón xa veredes, cando chegamos á participación, que aí ao comezo de todo, pois eu considero que hai un erro que supoño que acabarán solucionando, vale? E xa digo, na segunda parte, se a páxina web me permite, vou facer unha simulación do que sería unha participación real coa miña conta da Consellería, pois de participación no CADP, vale? Como a sempre, todos os anos neste directo do CADP sempre fago dúas recomendacións, vale? A primeira vai ser este vídeo que os vou mandar no chat, que é un vídeo que tedes en YouTube, na miña canle, sobre orientacións para persoas que participades por primeira vez no CADP, vale? É un vídeo básico que a xente que xa participastes en anteriores ocasións no CADP non ides aprender absolutamente nada, pero para os que sodes novatos no CADP sí que vos lo recomendo, porque aí seguro que vos aclaro moitas dúbidas que podedes ter, vale? E despois xa, se te consideras un experto no CADP, vale, deixoche outro vídeo que é moito máis complexo non, pero completo sí, que tamén está na miña canle de YouTube, vale? E aí xa hai información, pois, para quen xa quere entender un pouco xa mellor como funciona todo isto do CADP, vale? Que sinceramente non quero asustar a ninguén, porque pode haber xente que o este vendo por primeira vez. O que pode asustarvos é que a hora de participar é recomendable pedir moitos centros, e pedir moitos centros leva moito tempo, pero é que ata para ese moito tempo que leva, aquí vos vou dar algún truco para que vos leve o menos posible, vale? Tamén na miña páxina web, algo que recordo tamén todos os anos, tedes un apartado específico de legislación, e aí en legislación, vale, ides a topar a regulación, a orde que regula o CADP, que é do ano 2018, vale? E todos os anos sae unha resolución, vale? Que saiu o xoves, e o día seguinte de que sae esa resolución, que esa resolución é a que contén todos os prazos dos que vos vou falar agora un pouco máis adiante relacionados co CADP, que se publicou, como digo, o xoves, por iso o prazo comezou o venres, vale? Se queredes ver a resolución coas datas, que xa digo, vou falar dentro dun cacho, pero podo vos mandar tamén aí unha ligazón ao chat para ver esa resolución onde se conteñen todas as datas das que vou falar a continuación, vale? De feito, paso xa a falarvos do CADP e concretamente destas datas de interese. A principal é o prazo de solicitude, vale? Este ano vai do 19 de xuño, empezou polo tanto o venres, ata o 10 de xullo. Igual que digo sempre, que non o fagades o primeiro día, que sempre hai algún erro, tampouco deixades po último, vale? Porque o último tamén pode haber algún erro, pode ser que a plataforma estea saturada, pode ser que non funcione ben así dese día, poden ser mil cousas, pode ser hasta que vos olvidedes, así que, sobre todo, se este ano a primeira vez que consolidastes, desto vou falar despois, e que tedes que, polo tanto, participar obrigatoriamente no CADP, non o deixades po último día, vale? Porque o resto de persoas que xa participaron en anos anteriores xa sabedes que vos recuperan a instancia do último ano desde 2018, no caso de que este ano decidades ou vos olvidades de participar, vale? A segunda data de interese, que por certo sempre xa era moita conversa, é esta da relación do persoal provisional obrigado a participar, que xa é o 9 de xullo, vale? O que vexo eu sempre que me dicides ou que leo ás veces nas redes sociais é sai a relación de persoal obrigado a participar o 9 e resulta que o prazo remata o 10. Non hai ningún problema, é dicir, esa relación provisional, calquera persoa que apareza aí, se agora, a día de hoxe, entra no CADP e a aplicación lle deixa participar,
é que vai estar consolidada sí ou sí, vale? Se tivesedes dúbidas de que creedes que debedes estar consolidados pero a aplicación non vos deixa, entón contactade con persoal, porque pode haber algún erro. Non é habitual, vale? Pero podría haber algún erro. E xa digo, se despois queredes confirmar con esa relación provisional de persoal obrigado a participar que tiñades que ter participado, porque entendo que o día 9 a maioría xa ides ter participado, pois podedes consultar ese documento, vale? E o documento definitivo desa resolución provisional pois sae o 23 de xullo, vale? E o día seguinte vais a ir á adxudicación, aí puxen resolución, pero é a adxudicación provisional, é dicir, se vos dan destino ou non, vale? Despois hai un prazo tamén que tede en conta que é moi breve e que encima eu entendo que isto de que sae o 24 de xullo o fan precisamente pensando en que despois parece como que queda máis tempo para poder renunciar e reclamar, pero é que realmente o prazo é nos días hábiles, entón os días hábiles despois do 24 de xullo son o 27 e o 28, porque o 25 é festivo, entendo que o 26 será fin de semana, entón o 27 e o 28 pois é cando é o prazo para reclamar, vale? Digo vos isto porque é probable, creo que algún ano ten pasado, que xusto cando sae a resolución provisional igual xa se abre a posibilidade de reclamar e renunciar, pero claro, en teoría o prazo é o 27 e o 28, entón a todo o mundo vos recomendo que, aínda que igual se poida reclamar ou renunciar antes, pois que o fagades en prazo, o 27 e o 28. Entón, os que esteades pensando en reclamar, bueno, reclamar non vades a estar pensando porque iso reclamas cando ves que hai algún erro, pero os que esteades pensando en renunciar, sobre todo, anotade aí 27 e 28 de xullo para renunciar ao CADP. E despois o 3 de agosto xa sae a adxudicación definitiva. Vale? Ese é o día no que Pablo colle vacacións. Hasta logo. Saiu o CADP. Hasta logo. Vale. Máis cousas sobre o CADP nesta introducción. Isto do CADP a restricción é unha confusión ou un conflito que tedes moitas persoas en que confundides un procedimento co outro, cando non teñen absolutamente nada que ver, vale? Para que me entendades no de que non teñen nada que ver. O CADP ten un prazo, a restricción ten outro prazo. Aínda que é certo que hai días que coinciden, porque o do CADP, como xa dixen, é do 19 de xuño ao 10 de xullo, o da restricción é do 15 de xuño ao 15 de xullo. Vale? O CADP, para que vexades máis diferenzas, para participar nel, participas na páxina edu.xunta.gal/CADP, que hai de ver a continuación. A restricción ten a súa propia páxina web, edu.xunta.gal/sustitutos. Vale? Máis diferenzas. O CADP afecta ás interinidades, é dicir, a vacantes de todo o ano que se dan no CADP. E a restricción afecta ás sustitucións, é dicir, ti podes restringir concellos con motivos dos que recolle o acordo de interinos ou provincias para sustitucións. É dicir, eu no CADP, que é unha dúbida que ten moita xente, eu no CADP se quero, podo pedir todo Galicia, se me dá gana, porque estou disposto a irme todo o ano para unha vacante de todo o ano a calquera sitio de Galicia. Pero é que igual resulta que facer sustitucións pois só me interesa na provincia de Lugo. E non teño un motivo concreto dos que recolle o acordo de interinos para restringir por concellos. Entón que fago? Pois selecciono só traballar na provincia de Lugo. Que vai implicar iso? Que cando haxa un chamamento para sustitucións, a mí só me van a ofrecer as vacantes de Lugo. Vale? Entón, digamos que son dous procesos totalmente diferentes, pero nos que todo o mundo que teña o posto consolidado e que poida participar neles, pois vai poder alternar entre un ou outro ou participar nos dous, se queredes, vale? Unha dúbida tamén moi habitual relacionada coa restricción é foisemos santo ceo con tanta calor. Bueno, xa se me verá despois. Pero bueno, en principio quedadevos con iso, vale? Que obxectivos distintos, páxina de solicitud distinta, prazo de participación distinto, vale? E, por suposto, tutorial distinto. O tutorial do CADP, este que estades vendo, é o tutorial da restricción, pois que estades agora en directo, tedelo aí en Twitch, e os que estades vendo o vídeo de YouTube, pois buscade na canle de YouTube un vídeo que se chame, creo que lle puxen restricción, buscade restricción Pablo en YouTube e xa vos vai aparecer, vale? Seguimos. Máis cousas así a comentar nesta introdución. Moi importante tamén, de feito tan importante... Buah, que calor!
De feito, tan importante é isto da participación para novas consolidacións que o martes teño previsto publicar un vídeo incidindo nesto que vou dicir agora, vale? Para o persoal que consolidastes este ano, vale? Consolidar significa traballar, é dicir, unha persoa sustituta que traballou este ano por primeira vez ou que a superaron os chamamentos e, polo tanto, tamén consolidou, está obrigada a participar no CADP, vale? Tedes que participar sí ou sí. E non vou dicir que se non participades, vos eliminan da lista. Non o vou dicir. E por que non o digo? Porque teño comprobado xa que hai xente que non participou nunca e non a eliminaron, vale? Eu non sei se é porque non eliminan a ninguén ou que lle coincideu que non tiñan adxudicación e, polo tanto, non nos eliminaron, vale? Pero que saibades que o que di a legislación é que estades obrigados e obrigadas a participar no CADP se consolidastes o posto. E consolidar o posto é ter traballado este ano ou que vos superasen os chamamentos a vos e, polo tanto, tamén consolidades, vale? Dito isto, o CADP é obrigatorio para este tipo de persoal, vale? E a restricción da que falei na diapositiva anterior é voluntaria. É dicir, o persoal que consolidastes tamén este ano tamén tedes dereito a restringir tanto provincias como concellos, vale? Para o caso dos concellos tedes que ter un dos motivos que recolle o acordo de interinos. Se queredes consultar cales son, página web profesoradogalicia.com, buscades a sección legislación e ides a topar o acordo de interinos e estes motivos que vos comento para restringir concellos, vale? Foi de que me saltei unha folla? Non, vale. Ben, bueno, xa vou aproveitar esta folla de participación para explicarvos outra cousa. Unha dúbida moi frecuente tamén é quen pode participar no CADP, vale? Por exemplo, tamén está relacionado con que se pedistes unha comisión se teño que participar ou non no CADP, é unha pregunta moi habitual, vale? Se pediches unha comisión e és provisional ou interino ou sustituto, non che queda outra que participar no CADP, porque se a ti non che axudican por comisión, tenche que axudicar por CADP, vale? En cambio, se sodes definitivos ou definitivas, non tedes que participar no CADP, vale? Aínda que hai colectivos que voluntariamente poden participar igual, deles xa falarei despois, pero os que tedes destino definitivo, en principio, non participades no CADP porque se non vos dan en comisión, o que tedes que ir para o vosso centro de destino definitivo, vale? Ben, agora sí, avanzo. Dobre participación é o que acabo de explicar, vale? De que tes que participar dúas veces sempre que sexas provisional e pedires unha comisión, tes que participar obrigatoriamente no CADP. Sexas provisional. Provisional é un funcionario en prácticas, unha expectativa de destino, un interino, un sustituto, vale? Todos eses, se pedistes unha comisión, tedes o que se chama unha dobre participación, porque participades no CADP a través da comisión e tamén tedes que participar no CADP, vale? E os definitivos, pois, como dixen antes, pois non, vale? Vale, aquí tamén, máis ben na páxina anterior, no de participación, aquí quería lembrarvos tamén que se participastes desde 2018, ende que xo dixen ao principio, e non participades este ano, o que van facer é collervos a instancia de anos anteriores, vale? Así que, se xa participastes, pois non habería ningún problema, porque se non facedes nada este ano, collenvos a instancia do último ano desde 2018, vale? Ben, vamos seguir para diante. Participación voluntaria con destino definitivo. Isto é o que vos avanzaba na diapositiva anterior, vale? Hai persoal que, aínda tendo destino definitivo, se quere, pode voluntariamente participar no CADP. Quen pode facer isto? Pois o persoal de Escola de Idiomas, como a min, por iso pode facer o titular do CADP sin ter que roubarlle a conta a ninguén, vale? Porque entro con miña conta. Porque son de Escola de Idiomas, vale? Entón xa digo, o profesorado de Escola de Idiomas, igual que os de conservatorios e o das especialidades de agraria, poden participar voluntariamente no CADP, aínda que teñan ou teñamos destino definitivo, vale? Xa sei que isto dá moito que falar, hai xente que di que vai morro que temos, todo o que sexa, pero bueno, son casos específicos e o motivo é pois que non hai moitos centros nos que se impartan este tipo de escola, digamos, conservatorios, tal, agraria, vale?
Outra cousa que vos quero comentar ten que ver coa orde de adxudicación, que é algo tamén que a moita xente lle dá moito que entender, vale? Como é a orde de adxudicación no CADP? Pois por corpos e por código de especialidade, vale? Isto afecta sobre todo a persoal interino ou sustituto que estades en varias listas de sustitución, vale? Imagínate, pois que estás nas listas de secundaria de castelán e de galego. Pois castelán ten o código 590.004 e galego ten o código 590.053. En cal che van a xudicar antes se chega a xudicación nas dúas especialidades a ti? Pois na de castelán porque ten un código máis baixo, vale? Se estás en escola de idiomas e estás en PES, se vos fixades aí na xudicación por corpo, aparece primeiro o profesorado de escolas oficial de idiomas antes que o de PES. Polo tanto, se participas por escola de idiomas e participas por PES e chega a xudicación a ti nas dúas especialidades, vanche dar antes por escola de idiomas, vale? E así é como funciona a xudicación, vale? Estou me cocendo vivo aquí. Bien. Outra cousa. Provincias, bueno, isto é algo que todos os anos confunde a moita xente, vale? O que tedes que ter en conta cando chegades ao apartado de provincias do CADP é que se as marcades estades pedindo absolutamente todos os centros desa provincia. Polo tanto, se alguén no CADP, polo que sexa, só quere pedir centros da cidade de Lugo, que non se ocurra poñer en provincias Lugo, porque entón estás pedindo non só os concellos de Lugo, senón todas as localidades e centros da provincia de Lugo, vale? Ben, máis cousas. Afins, outra cousa que ides a topar no CADP, que se pode pedir no CADP, e por exemplo no CXT non, é o tema das afins, vale? Con respecto ás afins, tedes que ter en conta varias cousas. Primeiro, que os ámbitos estes famosos que se adxudican no CADP, vale, que son os ámbitos da FP básica, de PEMAR, etc., iso non se considera materias afins, vale? Polo tanto, hai moita xente que despois ve a adxudicación do CADP e di, ala, a min estánme dando un ámbito no que teño que impartir afins e eu non pedín afins. Non funciona así porque os ámbitos non son afins. Entón, ainda que non pedises afins, pódenche adxudicar no CADP unha praza con ámbito, vale? Máis cousas das afins, que cando pedides afins no CADP non é preciso duplicalas. Ai Dios, que estou dicindo? Non tedes que duplicar o código das peticións que facedes con afins, vale? É dicir, se eu pido un centro, imaginadvos, oíes Lucus Augusti, con afín, se fago iso, xa estou pedindo primeiro sen vacantes afins e despois con vacantes afins. É dicir, non fai falta duplicar, vale? Tedo en conta tamén. É dicir, non gastedes códigos en poñer primeiro un centro con afín ou sen afín e despois con afín, vale? Porque pedindo con afín xa incluídes todas as posibilidades, vale? Despois tamén, algo moi preguntado é se hai que ter algún tipo de formación para pedir materias afins. A ver, as materias afins son materias coas que estás disposto ti a completar o teu horario. Por lo tanto, non che van a exixir nada porque é moi cómodo isto para a administración. É dicir, eu que son de galego podo seleccionar como afins case todas as materias que hai, vale? Entón xa digo, barra libre, pero intentade facelo tamén con responsabilidade porque despois ides ter que impartir esas materias, vale? Vale, isto que vedes aquí é unha imaxe que poño para que entendades un pouco que as participacións no CADP de mestras e no CADP de secundaria non son exactamente iguais, vale? No corpo de mestras vedes, por exemplo, que as afins nesta solicitude que eu abrindo o corpo de mestres, aí xa non aparecen as afins, vale? É certo que se és sustituto ou interino, penso que sí que che aparecen as afins, ou se és funcionario de carreira che aparecen e se és interino. Bueno, non me lembro agora, vale? Pero que saibades que podedes atopar no corpo de mestres que non tedes as materias afins, vale? Pero tendo en conta que o ano pasado se adxudicaron non sei cantas vacantes do corpo de mestres con afins, se queredes facer peticións con afins, o que tedes que facer é, na pestana de peticións, seleccionar afín.
aínda que aquí, como vedes, non vos aparece nada, vale? En secundaria, como vedes, pois sí que sempre vai aparecer o tema este das afíns que ides poder seleccionar, como dixen antes, libremente. Preguntan, vou facer unha mini pausa para responderlle a Lerian, porque di onde podemos consultar as materias afíns da nosa especialidade. Como dixen, hai un cachiño aquí, é barra libre. Ti podes seleccionar como afíns o que ti queiras, o que te sintas capacitado para dar. E incluso por poder podes pedir o que non estés capacitado para dar, pero iso xa baixo a túa responsabilidade, vale? Sigo co tutorial, vale? Ben, tamén aquí, se vos fixades, na imaxe na que aparece a solicitude de mestres, aparece iso de preferencia de especialidade nas peticións oficio, que non aparece en secundaria, vale? Iso é porque de oficio, no corpo de mestres, poden che dar por calquera especialidade, entón, pois, se és provisional, por exemplo, aí seguramente vas ter que ordenalas todas, vale? Ben, seguimos. Ben, peticións. Isto aínda me preguntaron o outro día, penso que me preguntaron outro día cando fun ás oposicións de... vou poñer un pouco así para que me dé o aire, porque teño aquí un ventilador na espalda, tío, porque estou sufrindo hoxe aquí, Preguntáronme na oposición que fun repartir, apoiar, digamos, preguntáronme algo sobre centros e localidades, que era se había algunha diferenza entre pedir centros ou pedir localidades, vale? Porque no CADP podedes pedir por códigos de centro ou por códigos de localidade, vale? En principio non hai ningunha diferencia, é dicir, non che dá ningunha vantaxe a pedir centros, nin che dá ningunha vantaxe a pedir localidades, vale? Por que se pode pedir estas dúas formas? Pois por un motivo moi simple, imaginadvos que eu son de Lugo, vale? Entón, a min de Lugo, eu teño preferencia sobre o IES San Xillao, que me queda aquí moi cerquiña da casa. Entón, que vou facer eu no CADP? Pedir de primeiro o código do centro do IES San Xillao. E despois, como o resto de centros me quedan todos lonxe, pois dame igual un que outro. Entón, despois poño o código da localidade de Lugo. Entón, desta maneira, eu o que estou facendo é dicindo a aplicación que a min molaríame primeiro que me mandases po IES San Xillao, e se non me mandas po San Xillao, que me mandes pa calquera centro da localidade de Lugo, porque ao pedir por localidades, pois xa pides todos os centros desa localidade, vale? Vale, aquí, despois, cando estea na aplicación propia do CADP, cando estea pedindo os códigos de centro de localidades, eu vou ir á miña páxina web, esa que vedes aí que sae continuamente, profesoradogalicia.com, vale? E vou usar unha aplicación que se chama Colemaps, vale? Que veredes que é moi sinxelo copiar os códigos estes de centro e localidade dos que vos estou falando, vale? Ben, outro asunto relacionado con peticións que preguntades moito é se no CADP podes pedir máis cousas que na Concilia. A ver, sí, de feito está pensado para iso, é dicir, na comisión, sexa de... Agora dixen Concilia, pero na comisión sexa de Concilia ou sexa de Saúde, o lóxico, ou esperable, ou recomendable, creo eu, para a persoa que as pide é pedir centros ou localidades de preto do seu enderezo, vale? Que entendo que por iso pide a Concilia. Pero despois no CADP, se queres, ti podes pedir hasta onde ti consideres, vale? Por que se debe facer así? Porque se o pensades, se vos dan por comisión, é dicir, ti, se queres, podes pedir todo Galicia en comisión, pero se faz iso é que xa non podes nin permutar. En cambio, ti imagínate que eu na comisión pedín só centros de Lugo, e agora no CADP amplío a pedir as provincias de Lugo e de Coruña, pois bueno, se me dan en comisión en Lugo, perfecto. Que non me dan en Coruña, pero vanme dar por ordinaria, porque non o pedín na comisión. Entón, se me dan por ordinaria, polo menos pode permutar. Pode intentar irme para Lugo igual permutando, vale? Ben, estamos acabando xa a introdución, vale? Esta está repetida, así que saltámola. Ben, afíns, itinerancia e bilingüismo. Disto tamén hai que falar un pouquiño, vale? A afín, o que vou falar está relacionado a afín e itinerancia. Por qué? Porque, como vos expliquei antes, as afíns non había que duplicalas cando pides unha petición a código de centro ou de localidade. Non hai que duplicar. Coa itinerancia,
pasa o mesmo, non hai que duplicar tampouco as peticións, vale? Entón, cando ti pides un centro con afín e itinerancia, primeiro estás pedindo as vacantes do centro da localidade que pidas sen afíns e sen itinerancia, vale? Primeiro faz a petición sen afín e sen itinerancia. Ainda que ti poñas con afín e con itinerancia, vale? Primeiro pedirías iso. Despois pedirías a vacante con afín e sen itinerancia. Despois a vacante sen afíns e con itinerancia. E por último, a vacante con afíns e con itinerancia. Vale? É dicir, non fai falta duplicar afín e itinerancia porque pedindo a vacante e marcándolle o tic de afín e o tic de itinerancia, xa estás pedindo todas as posibilidades, vale? Que repito, son primeiro vacantes sen afín e sen itinerancia, despois vacantes con afín e non itinerantes, despois vacantes sen afíns pero si itinerantes e por último vacantes con afín e tamén itinerantes, vale? En cambio, o bilingüismo sí que temos que duplicalo, vale? É dicir, se queredes pedir un centro con bilingüismo e sen el, aquí non vale poñelo con bilingüismo, vale? Aquí hai que duplicar, hai que pedir primeiro o centro con ou sen bilingüismo e despois, pois con ou sen bilingüismo en función do que pidires primeiro, vale? Se algún que sacou o B2 de inglés hai pouco ou doutra lingua ou alguén que consolidou este ano por primeira vez e ten o B2 ou o C1 dese idioma que che dá dereito a solicitar vacantes bilingües, que saibades que para chegalo e que vos lo teñan en conta tedes que facerlo chegar a recursos humanos por instancia xenérica ou a persoal por correo, vale? Se tedes que facer algo disto, non esperades, aquí sí que non esperades nunca os últimos días, vale? Intentalo mandalo xa porque teñenvos que habilitar para poder pedir por bilingüe, vale? E unha vez que vos habiliten xa ides poder seleccionar cando facedes as peticións, despois xa vos lo explico, pois ides poder pedir vacantes con e sen bilingüismo, vale? Sigamos. Estades aí? Porque como ninguén, bueno, dixen que me escribiredes as preguntas ao final do directo, entón, se estades aí e estades atendendo, perfecto. Se non hai ninguén, avisádeme tamén, porque eu estou sufrindo aquí. Vale, xa poñedes que sí, así que sigo. Renuncias. Bueno, da renuncia xa dixen algo ao principio. O prazo, lembrades, só 2 días, despois da adxudicación provisional, os 2 días seguintes hábiles. E aquí isto que vou dicir é pensando no persoal interino e sustituto, vale? Se estades en varias listas, se queredes, ides poder renunciar a participar en varias e seguir participando noutras, vale? Se renunciades a todas, podedes facelo tamén, pero iso ten que ser con un dos motivos que recolle o acordo de interinos, vale? En cambio, se imaginadevos que estades en 5 listas, se renunciades a participar en 3 e queredes participar noutras 2 na máis, nas outras 2, pois aí non tedes que achegar ningún motivo, vale? Problema, que se non vos axudican nesas 2 nas que quedades participando, poden vos dar sustitucións, van vos chamar para sustitucións en calquera das 2, vale? Se renunciades a todas, como dixen antes, que é outra posibilidade, hai a renuncia para todo o curso, vale? Excepto que sexa a renuncia esta mítica de por contrato laboral temporal, que se rematades o contrato laboral temporal, podedes avisar para que vos incorporen de novo ás listas, vale? Insisto, os motivos para renunciar, que son os mesmos que para restringir, do que xa falamos antes, tedelos na miña página web, sección legislación, acordo de interinos, vale? E despois tamén é moi importante algo que sempre xera moita confusión e que sempre despois te topas con persoas que che din que non sabían isto, pero tede en conta que se queredes renunciar, vale, porque estás traballando noutra cousa, porque ides ampliar estudos, porque ides coidar dun familiar, pola vosa saúde, se queredes renunciar por un fillo, tedes que facelo aínda que non vos dean destino na provisional, porque se non renunciades na provisional, poden vos dar destino na definitiva, vale? Porque que non che dean na provisional non te libra da adxudicación na definitiva, vale? Entón, alguén que estea pensando en renunciar, que renuncie tamén, aínda que non lle dean destino, vale? Seguimos.
Ben, isto é do último que vos vou falar nesta introdución, que intentei facer o máis breve posible, pero que, claro, algo de tempo durou, porque, lóxicamente, son cousas que a mí me parece que é interesante que todo o mundo saiba, e, sobre todo, fago isto de comentar estas cousas na introducción, porque son as que máis me preguntades habitualmente, e así, pois, a ver se me libro de algunha pregunta, porque xa vistes este vídeo, vale? Entón, outra das preguntas moi habituais é, aínda me fixeron hoxe, por certo, que é que se aproba a oposición se me vale o CADP que fixen agora. Non, vale? Vas ter que facer o CADP de novo, vale? De feito, hai uns anos, hai non moitos anos, penso que si o había rollo con isto de se che mantiñan ou non a petición, etcétera, etcétera, pero a día de hoxe, polo menos estes últimos anos, hai que volver a facer o CADP sí ou sí, como funcionario en práctica, se aprobas as opos, vale? Tedeo en conta, vale? En ese caso, tedeo en conta tamén algo moi importante, que nese caso o prazo que ides ter é únicamente de 2 días desde que saen as notas do voso tribunal, vale? Desde que saídes como aprobados, aí tedes 2 días. A ver, é certo que ás veces sí que vos lo deixan aberto máis de 2 días, pero eu digo vos o prazo que aparece na legislación, vale? 2 días hábiles para quen supere o concurso oposición, vale? Ben, por se me olvida, porque vía unha pregunta antes de que alguén preguntaba se na sede electrónica había que anexar documentos. En principio non se anexan documentos, vale? A non ser que sexas do corpo de mestres, que che dé a opción de anexar e queiras meter, por exemplo, o título que te incorpora, o título que che permite a incorporación ás listas de orientación, vale? Nese caso, pois sí, poderíades metelo por aí se queredes ou mandalo a persoal por correo por instancia xenérica a recursos humanos, vale? Ben, pois eu creo que xa podo pasar directamente a solicitude do CADP, vale? Aquí empeza, digamos, o tutorial de verdade. Anterior era todo introducción. Entón nada, para participar no CADP o que tedes que acceder é a página web edu.xunta.gal/CADP. Isto é moi doado, vale? Deixademe ampliarvos isto un pouco, que creo que así ve de lo mellor. É esta página que está aquí, vale? Entón entrades, ides ver isto mesmo que estou vendo eu. Eu creo que así podedes velo ben. Vale, aquí na portada, como a sempre, en todos os procedementos da Consellería, que, por certo, este ano cambiaron o CSS, a apariencia, a toda a web da Consellería, debe ser para fastidiarme a min para que teña que facer tutoriais novos, pero, bueno, non pasa nada, aquí estamos facendos. Entón, nada, nesta portada sempre hai así información de interese, que, bueno, no caso do CADP, pois vamos poñer o prazo e pouco máis, vale? Tampouco ten moita máis ciencia. Aquí veñen uns anexos para quen queira pedir os códigos descargando estes anexos, que xa non vos vou nin ensinar, porque o meu método de petición é moito máis sinxelo que ir copiando e pegando estes anexos, vale? Xa vos lo explico despois na sección de peticións, vale? Entón, para empezar a vosa solicitude, o primeiro que tedes que facer é identificarvos na web pulsando nese botón que pulsei eu de encender a televisión, vale? E aquí podedes identificarvos coa chave 365, co usuario de educación ou con certificado digital, vale? Eu sempre uso a chave 365 porque creo que é o método que usades a maioría de vos, vale? Entón entro coa miña chave 365. Ben, xa estou identificado, seino porque agora o botón cambiou a vermello, aparece o meu nome, e aquí xa teño varias opcións, vale? Esta de anexo xa dixen que eran os códigos dos centros para pedir despois en peticións. Solicitudes é onde imos ter que empezar a nosa solicitude. Instancias, aquí, en teoría, é as instancias que ides ir presentando, ainda que non sei se realmente desde que a presentes, porque eu nunca volvo aquí, a verdad, pero non sei se desde que a presento se me vai aparecer aquí, vale, eu creo que aparece aquí, pero non sei se aquí aparece tamén se presento algunha, vale? Pero xa digo, non ten importancia ninguna, vale? É por suposición de informes que a verdade neste procedimento pois non teño moi claro que pinta aquí, pero aí está. Entón, como dicía, para empezar a solicitude hai que ir aquí, vale? Antes de ensinarvos a explicarvos como se abre unha solicitude, vou explicarvos que pasaría se chegades a este punto, vale? É porque ás veces se seleccionades todo o que teñades que seleccionar, vale? E idades a comezar e non pasa nada,
vale? Por que pasaría isto? O normal é que dé un erro, pero xa digo, eu creo que está fallando a páxina web da Consellería. Entón o normal é que des un erro que puxese vostede xa ten unha instancia aberta neste concurso, vale? Entón iso é porque teño aquí unha, como vedes aquí, con modificar, iso é que teño unha instancia a medias, vale? Esta estaría xa pechada, porque envié a sede, pero esta estaría a medias. Entón, para poder abrir outra, en principio, teria que modificar esta e pechala, vale? E para pechala, simplemente basta validación, envíala a sede e xa está pechada, vale? Así xa queda pechada a instancia. Entón agora sí que podría abrir outra, vale? Entón o normal é que cando ti veñas aquí vas ver isto só, isto de arriba seguramente non o vas ter, e xotas non pasa nada, pero para empezar unha nova desde cero terías que seleccionar aquí o corpo e a especialidade, e normalmente ao seleccionar corpo e especialidade todo isto xa se enchía automáticamente, por iso eu creo que aquí hai algún erro, vale? Isto enchías automáticamente, isto xa nin debería aparecer, vale? Debería aparecerme docentes de hoy, que é como vou participar, non sei porque me parece definitivo, o sea que, señores da Consellería, que teño constancia de que os vídeos algún ven, a ver se ven este e corrixen isto, vale? Porque aquí está claro que algo pasa, vale? De feito, o normal é que cando eu lle dou a comezar solicitude, directamente se me abra a solicitude, que non pasa, como vedes. É dicir, eu por máis que lle dea aquí con todo seleccionado, non me abre nada. Só me aparece isto novo aquí de abaixo, vale? Entón, eu, agora mesmo, para poder abrir unha solicitude, teño que darlle aquí en copiar, vale? E vaiseme abrir a solicitude. Pero é que isto non é o normal. Isto non ten que pasar. O normal é que eu pulso aquí e se me abra directamente isto que ides ver que se me vai abrir agora que pulsei en copiar, vale? Entón, eu xa digo, aquí algún erro hai, vale? Porque isto non funciona. Vale, non funciona ben, vale? De todas maneiras, eu conseguín abrir a instancia, entón esperade uns días, porque eu estou convencido que este problema van a solucionar, vale? Entón esperade uns días a que o solucionen e despois ides poder entrar con normalidade, vale? Bueno, dito isto, aquí aparecen os vosos datos de participación, isto como sempre os meus son falsos, sempre os cambio por directo, e despois aquí en datos profesionais aparecen os vosos datos, vale? O meu colectivo, a especialidade, a modalidade de participación, vale? E despois, dereitos preferentes, que aquí no CADP non vou perder o tempo en explicar isto, porque as persoas que ides marcar isto aquí sodes anecdóticas, entón nada. E despois, datos relacionados coa oposición que eu aprobei, vale? Aquí, se sodes interiores ou sustitutos, entendo que non vai aparecer nada ou vos aparecerá en branco, non teria ninguna incidencia, vale? E despois xa aparecen as habilitacións para as que estou habilitado neste concurso, que neste caso é a especialidade de galego, lóxicamente, que é a especialidade que teño eu de Escola de Idiomas. E aquí en habilitacións de idiomas é onde aparecería, se tedes dereito a pedir vacantes bilingües, aquí aparecería vos, por exemplo, inglés, vale? Preferencia de especialidade nas peticións, no meu caso, como só teño unha, galego, vale? Se vos tedes máis, aquí ides poder seleccionar. A fins, xa expliquei. Aquí, xa preguntaba antes tamén aquí alguén ao principio do directo, se había que ter formación ou como sabemos cales son as afíns da miña especialidade. Non queiras sabelo porque non existe, é dicir, podes marcar as afíns que ti queiras. Para que o vexades, eu se quero podo marcar de afín francesa, non teño nin pajolera idea de francés. Se quero podo marcar 16, música, que teño un pouquiño de idea, pero tampouco me viría eu moi capacitado para dar música. Podo marcar lingua castelá, que malo será. Quero dicir, marcade todo isto, pero un pouquiño baixo a vosa responsabilidade, porque se vos ides completar horario, se vos axudican cun afín, pois cunha destas materias, vale? Podedes seleccionar, como vedes, un carro delas, vale? E despois aquí está o das provincias, vale? Aquí en preferencia de provincias eu xa o expliquei. Esta persoa, que son eu, agora mesmo teño aquí Lugo. Polo tanto, estou pedindo absolutamente todos os centros e localidades da provincia de Lugo. Entón, se eu non quero que me den unha interinidade de todo o curso en toda a provincia de Lugo, isto teño que deixalo así, sen nada marcado, vale? En cambio, se eu váleme que me den unha interinidade en calquera centro e localidade da provincia de Coruña e de Lugo, pois o que faría sería primeiro Lugo porque son de Lugo e despois a Coruña, vale? Entón, pois aí valeríame en calquera centro de localidade, vale? Isto non quita que despois, cando chega a seguinte páxina, que é a de peticións,
eu marco as miñas preferencias. É dicir, eu podo marcar, por exemplo, primeiro todos os centros de Lugo, pero despois resulta que como son da Mariña tamén, pois ordenar os da Mariña. Entón a aplicación o que vai facer é, imaginaos que pido os centros de Lugo e os da Mariña, nada máis. É que aquí en provincias marquei Lugo e Coruña. Bueno, pois a aplicación o que vai facer vai ser primeiro mirar se nos centros que eu pedín nas peticións de Lugo e da Mariña hai vacante para min, e se non hai, salta automáticamente a mirar se hai vacante en todas as localidades da provincia de Lugo e despois en todas as da provincia de Coruña. Vale? Funciona así, vale? Te dou en conta a hora de marcar aquí as provincias, vale? Entón, unha vez que decidades se vos dá igual para onde vos axudiquen de determinadas provincias, pois pulsades en guardar. E cando gardedes xa podes pasar á seguinte pestana que é a de peticións, vale? Na de peticións eu, como vedes, teño aquí un centro que é o IES a Pontepedriña de Santiago que quero eliminalo, vale? Entón, se quero eliminar un centro, simplemente marco, como fixen aquí, vale? Fago clic aquí. E entón, abaixo, aquí dime a petición número 1, que é esta, orde 1, debe eliminarse. Vale? Entón, doulle a aplicar. Xa se me eliminou, vale? Doulle a guardar. E de guardando de cada pouco as peticións que fagades, non vai ser que perdades todo, que lle pasa a moita xente, vale? Entón, agora explícovos como se fan as peticións, vale? Aquí hai dúas opcións. Que vaedes directamente aquí aos anexos, descarguedes os códigos e vaedes ordenando máis ou menos como ben poidades, ou que usedes a miña página web, vale? Se ides á miña página web, profesoradogalicia.com, que é esta que vai cargar agora, aquí tedes esta aplicación que se chama Colemaps, esta de aquí, que se pulsades vedes que carga pois unha aplicación que ordea todo en función de onde lle digades que estades, vale? Agora mesmo a min localizoume automáticamente a Rúa Montefaro, eu non estou na Rúa Montefaro, vale? Porque localiza automáticamente, é un ordenador, o GPS que ten o ordenador, pois sabe Deus. Entón localiza así aproximadamente, pero se queredes unha ubicación máis precisa en función do vosso enderezo, pois escolledes aquí o mapa ou poñedes aquí a rúa directamente. A min é moito máis cómodo escoller sempre o mapa, non sei por qué. Entón voume aquí a Lugo e eu vivo pois nesta rúa de aquí, vale? Entón fago aí clic, agora pecho o mapa e aquí debaixo xa teño todos os centros ordenados en función da distancia ao meu enderezo, vale? De feito, o CIE das Mercedes está aí en fronte, que case o vexo, o CEMUS está ao lado das Mercedes, o Conservatorio de Danza está ao lado, o CE Santa María está cara abaixo, a de Lugo está ao lado do CEDAN, a de Fingoi número 2 está aí un pouco máis para arriba, é dicir, vale, xa me ordenou todo. Entón agora, se quero copiar aquí os códigos, vale, sería aquí onde teño que copiar o código de centro de localidade. Aquí, lóxicamente, vou copiar códigos de centro, pero tamén se quero podo copiar códigos de localidade, vale? Este sería o de localidade, vale? Que vai ser o de Lugo, lóxicamente. Este sería o de centro, vale? Entón vou copiar o código de centro. Entón vou no poñer aquí. Cal copiei? O Cifas Mercedes, vale. Corpo de participación, o meu. Especialidade, a miña. Linguas, eu non teño posibilidade de pedir pásame como a Feijóo, entón non pode pedir inglés. Se alguén ten inglés aquí e quere pedir vacantes bilingües, xa sabedes que tens que duplicar, vale, a petición. A fin, como marquei a fin antes, vou no deixar, e itinerante, pois non me interesa, vale, itinerante é compartir centros. Entón, doulle debe engadirse ao final da lista, doulle a aplicar, e vedes que xa mo engadeu, vale? Aquí non me aparece aínda o centro en concreto que é, pero se lle dou a guardar, xa vedes que agora se pulso xa me di que é o Cifas Mercedes, vale? E como vos dicía antes, imaginadvos que a min quero o Cifas Mercedes porque me queda aí a 10 pasos, pero a partir do CEMUS que me queda a 15 pasos xa non me interesa. Entón quero pedir o código de localidade para pedir xa todos os de Lugo sin ter que ir un por un. Bueno, pois copio o código este da dereita, que é o de localidade. Agora voume aquí outra vez, elimino este, pégolle o que acabo de copiar, doulle a debe engadirse ao final da lista, ou incluso imaginadvos que o quero pedir poñer de primeiro, pois doulle a debe engadirse ao principio da lista, doulle a aplicar, e vedes que xa me puxo aquí un código que me pon pendente de revisar, outra vez doulle a guardar. Isto de darlle a guardar non fai falta que faigades con cada petición, pero igual de cada 10, pois non está mal. Entón vedes que me puxo xa de primeiro, porque eu quixen que me puxera de primeiro, o código de Lugo.
vale? Entón, isto que eu fixen aquí non ten moito sentido porque no código de Lugo xa vai incluído as Mercedes. Entón, o que tería sentido, e se aproveito para explicarvos como se modifican os códigos dentro das peticións, imaginaos que queredes poñer este de primeiro, que sería o que ten sentido, é dicir, primeiro pido as Mercedes e posto do Lugo, pois entón a petición número 2 debe colocarse como número 1. Aplicar. Guardar. E agora vou ter, primeiro, como vedes, as Mercedes e segundo, código de Lugo, vale? É así de simple, se poden facer as peticións. Vai levar un pouco de tempo, porque lóxicamente é copia, pega, engadir ao final da lista, aplicar, seguinte, copia, pega, aplicar ao final da lista, vale? Agora guardamos para que vexades que vai guardando todo e poñendo os nomes, aí tedes os novos que puxen o Cedán e o CE Santa María, vale? Unha vez que rematedes guardar e xa podedes pasar á pestana seguinte de documentación, que esta é unha pestana que empezou a aparecer hai nada en todos os procedementos e que só confunde a xente porque pensan que teñen que chegar aquí a documentación, vale? Pero se a xente lese, xa se daría conta que di documentación presentada na sede electrónica. Aquí non aparece nada, porque non hai nada que presentar na sede, polo tanto, eu nunca presentei nada na sede. Se tivese presentado antes algún ano algo na sede, apareceríame aquí, como aparece ás veces cando pedides unha comisión de saúde ou de conciliación, aparecen aquí os documentos que fostes presentando. Que pasa? Que non é aquí onde temos que achegar a documentación, pero é que neste concurso no CADP o normal é tampouco non ter que achegar ningún tipo de documentación na sede, vale? Agora sí que imos presentar esta instancia na sede, vale? Porque lembrade que con isto non rematamos, é dicir, isto quedou aquí, se non o presento non fixen nada aínda. Entón temos que ir a validación, temos que ir a enviar á sede. Unha vez que está enviada á sede, vedes que aparece aquí un aviso en verde, é unha ligazón para ir á sede electrónica, entón ímonos para a sede. Na sede, outra vez, hai que registrarse. Eu voume registrar outra vez coa miña chave 365. Madre mía. Aí está, entrar. Vale. Curiosamente, este ano sí que aparece o apartado de anexar documentación, que en anos atrás hai veces que o bloquean e xa non aparece nada, e outras veces que como este ano que o deixan aberto por se alguén quere engadir aquí algo. Non hai que engadir nada, vale? O único que vos dicía ao principio do directo na explicación na introdución, que se alguén quere chegar a titulación que lle permite entrar nas listas de orientación do corpo de mestres, pois pode facelo a través de aquí, vale? Pero en principio aquí non hai que achegar nada, entón simplemente damos o paso seguinte. Agora aquí se queredes podedes ver a solicitude, que a solicitude simplemente vai ser o que acabades de presentar, vale, que aquí, mira, vou a aproveitar para explicar algo que sempre me olvido, pero que hoxe non me olvidei. Mirade, aquí moitas veces vai vos aparecer a provincia de Lugo, vale? Pero esta é a provincia polo que participades. Que vos apareza aquí a provincia de Lugo non quere dicir que pedirades a provincia de Lugo na vosa petición, vale? Porque as provincias que pedides na petición que facedes na página web veñen, pois, nalgún outro lado, aquí está, vale? Que aquí vedes que eu non marquei ningunha e, polo tanto, non me aparece ningunha. Vale? Entón, iso, que non vos confunda que aquí aparece Lugo porque só é a provincia de participación, vale? De todas maneiras, isto de ver a solicitude aquí, podedes facelo se queredes, pero non pasa nada se non a vedes, que vai ser o que pedistes no CADP, vale? Entón, pulsades en aseñar e enviar, chega-vos un código ao móvil, vale? Poñédelo aquí neste oco, dades a continuar e vai vos aparecer en pantalla dous documentos, unha á dereita e outra á esquerda. Unha é a solicitude e outra é a copia de instancia. Unha vez que vexades eses documentos é que a vosa participación no CADP está rematada e ben feita, vale? E se queredes comprobar que é así, ides á vosa área privada da sede, aquí pulsades en expedientes, outra vez en expedientes, e ten que aparecer aquí o procedemento do concurso de adxudicación de destinos provisionais, CADP, KDP e demais formas que se pode dicir, pero esas son as máis usadas. E con isto estaría rematado o tutorial do CADP do ano 2026. Calquera dúbida que teñades, como sempre, na miña página web tedes un WhatsApp a través do que me podedes facer as preguntas que considerades, vale? Veña, un saúdo.